Vou comenzar cunha especie de declaración de principios que ao mesmo tempo é unha especie de entrevista, de autoentrevista, e unha especie de poética ou antipoética que fixen para un dos meus últimos libros, que é 4x34. Isto é realmente un test que se fixo Imre Kertész, un escritor checo, en 1998, e deste test, pois, vou ler algunha pregunta, a pregunta de Kertész, e a miña resposta, non? A primeira pregunta é: quero ser o profeta recoñecido de Auschwitz? Kertész estuve en Auschwitz, eu non. Pero esta paradoxa, pois, permíteme decir o seguinte, non? Eu tampouco quero ser profeta do Holocausto, do idioma e ou da cultura galega. Hai moitos e mellores profetas da nosa apocalipse, mesmo académicos. Os escritores non temos o mérito da extinción do galego, nin a culpa da súa conservación, ou era ao revés. Estamos fartos de cargar con tanta equipaxe allea. Eu particularmente teño abondo co peso da inspiración e da equivocación, ou da vocación. Pertenzo á xeración límite da cultura oral, a derradeira da sociedade rural anterior á televisión e ao fast food global. Pero tampouco hai mérito ningún. Ninguén escolle onde nace, nin cando nace. Posto a presumir, prefiro facelo de ser fillo de xastre e de costureira. A pregunta 3 di: quero inmortalizar o meu nome? Quero que me lean, como a todos. Se pode ser vivo, mellor que morto. Os panteos están cheos de grandes nomes que non lee ninguén, pero que sempre servirán para darlle nome a un viño. O único seguro é o esquecemento. A vida eterna é máis dubidosa, pero a fin de contas non convén desesperar. Hai máis poetas que lectores de poesía, hai máis teléfonos móviles que habitantes, e hai máis candidatos ao Día das Letras que lectores autónomos. Porque este é o país dos milagres. E a quinta pregunta di: librareime algunha vez da disciplina da cultura, como xudeu que son? E a miña resposta é: como non son xudeu, non sei se contestalo ou non. En todo caso, entendo que para escribir precisase tamén disciplina, entre outras cousas. Se cadra tamén se precisa cultura, e cada vez hai menos. Ou hai máis cultura, segundo se mire. Dados cos touros, o fútbol ou a orquesta panorama xa se consideran cultura. A entropía total do universo aumenta, polo demais. Aran os tratores e chove, etc. E por riba, un xa non vai para novo. Agora vou ler o terceiro relato, Expediente 3, da miña última obra publicada, A velocidade crítica. É un relato que ten este título: Sísifo carpinteiro. En 1985, o neoyorquino Robert Leuchino, fillo dun carpinteiro sindicalista corso, decidiu, tras rematar a secundaria, presentarse aos exames de ingreso da NYPD, a policía da cidade de Nova York. Obtivo excelentes calificacións, pero a súa escasa altura e as condicións físicas que tiña non acadaban o mínimo requerido nas probas para o acceso ao corpo. Non podía prestar servizo na rúa, polo que decidiron entrenalo como axente encoberto, ou sapo, na xiria do lugar, e infiltralo nalgunha banda criminal para acadar probas incriminatorias contra malfeitores. Fortemente motivado para loitar contra o delicto e moi decidido a combater o tráfico de drogas que estragaba tamén o seu barrio de orixe en Newark, Bert aceptou, sen dubidalo. Tras frecuentar durante algúns meses, empregando unha identidade falsa, varios institutos nocturnos para adultos, especializados en programas de integración social para persoas con antecedentes, Leuchino contactou cunha importante rede de distribución de droga, para que desempeñou varios traballos ilegais ao xeito de gañar a súa confianza. Unha vez asegurado o terreo, decidiron pillar in flagranti a un dos capos máis notorios da gabela que investigaba. Era un portorriqueño. Cachárono con 2 kilos de heroína nas mãos, pero en canto levaron ao cartel policial, o suxeito resultou ser un sapo mandado polo fiscal do distrito.
Tiveron que liberalo, pero delateu o seu superior na escala de mando mafiosa. Era un negrazo do downtown que gustaba dos charutos e dos traxes caros. Tiraron a súa porta cando recibiu unha entrega de 10 kilos de droga, mais o escuro resultou ser un sapo da Oficina Federal, que dependía directamente de Washington. Intocável, polo tanto. Por sorte, Berti conseguiu sacarlle o nome do seu xefe. Era un cubano anticatrista, con chalé en Long Island. Empregáronse a fondo, pillárono con 30 kilos de afgana purísima, sen cortar. Cando Berti comenzou a investigalo, o cubano espetoulle que el tamén era un sapo, que traballaba directamente para o comandante da División de Infiltración do NYPD. Eu estarei de volta na miña piscina antes de que remates de facer o teu informe, Pailán, díxolle. Berti, desesperado, sin poder hostialo nin interrogalo sequera, tras ser apercibido polo comandante e casi a piques de chorar, imploroulle axuda para poder incriminar a alguén, polo menos. Finalmente o cubano, compadecido, entregoulle o alias de alguén do Harlem hispano. Cando se lanzaron por el, resultou ser o primeiro portorriqueño, o dos 2 kilos, nin pensalo. Desesperado, Berti decidiu, pola súa conta risco, investigar a corrupción policial e as súas relacións coa política, na compaña dun pequeno grupo de incorruptíveis. Tras 2 anos de esforzos, reuniron probas para abrir un proceso contundente. Foron acusados 50 policías, entre eles o propio irmán de Leuchino, tamén policía e 6 destacados políticos. Soamente un dos políticos foi inhabilitado a resultas do proceso. Era o antigo alcalde que xa perdera as eleccións. Os policías depurados e as súas familias xuraron venganza contra Robert, obxecto de odio eterno no corpo. Tras varios episodios desafortunados que incluíron coaccións ao seu pai e intento de asesinato, Robert Leuchino comprobou que aos 2 lados do Hudson a droga seguía correndo polas rúas coa mesma alegría que antes, ou quizáis con máis. Agora só tiña 2 alternativas. Integrarse como asesor cualificado na arañeira dos traficantes de drogas que combatera ou fuxir a outra punta do país para darse a bebida de día e traballar de noite de vigilante nocturno ou como recolledor de lixo. Por sorte, Berti era un tipo listo e deu con outra solución. Fíxose escritor. A súa novela, Corrupción infiltrada, unha crónica apaixoada na que relataba toda a súa historia con nomes supostos, tivo unhas ventas aceptáveis no seu país, pero mellores en Europa. En 1990 convidárono á Semana Negra de Xixón. Alí coñeceu a Alice Betancourt, unha xornalista canaria, con quen casou axiña e foi facer vida a Lanzarote. Alí atopou un traballo adicional por fortuna, dado que o segundo libro se non se vendera tanto como o primeiro, traballando nunha academia como profesor de inglés. Todo ia ben até un día, cando foi recoller o seu fillo maior ao instituto, tras un ensaio do coro escolar. Viu a un tipo raro, trafegando con droga na porta. Botouse a por el, fíxolle fotos e avisou a policía. Era un serbio con permiso de residencia, pero Berti non pudo escarmentalo como quería, porque ao leválo á comisaría resultou ser, etc. Vou ler unha parte do meu libro A choiva inviável, aínda non recollido en volumen de papel, publicouse únicamente digitalmente, é un libro de micropoemas ou aforismos. Di así: un aforismo non demostra nada, un discurso tampouco. Hai que ter moita fe para crer na ideoloxía dun virus. Calquera patria foi só unha palabra. Falar é barato, e aínda por riba hoxe está de oferta. E ila haberá vacuna contra o papanatismo. O nacionalismo é como o viño da casa, o de cada un sábelle mellor que o do veciño. En que se parecen todas as relixións? En que en ningunha se viu a un bispo ou o seu equivalente en calzoncillos, aínda menos sin elas. O máis significativo da historia universal adoita ser todo o que se cala.
Ainda hai algo peor que querer ser totalitario, querer parecelo. O máis complicado nos concertos educativos é concertar as citas co Espírito Santo. Nunca choveu que non chovese. Sempre chove a gusto do IBEX 35, mesmo cando escampa. O do bilingüismo é como o de baixar o lixo. A todos lle parece ben, con tal de que o faga outro. O problema da opinión pública é que adoita ser opinión privada. Un partido é unha ferramenta ao servicio da clase traballadora que traballa no partido. Calquera tempo pasado foi pasado. A cultura galega está nas mans de 2 dúcias escasas de persoas. Este é un cálculo optimista por exceso. O patio galego é particular. Cando chove móllase como os demais. Por filloas, crepes. Por meixóns, angulas. Por touciño, beico. Por cadelos, perros. O idioma falado xa non parece vernáculo, parece vernaculo. Ben, vou a ler un fragmento do meu último libro juvenil, infantil juvenil, As músicas viaxeiras, que remata de sair do prelo, non? É un diálogo entre 2 das protagonistas, 2 das 4 músicas, entre Xeria e María, non? María Farrapeira e Xeria, son as 2 personaxes que falan. Un tesouro? Preguntou Xeria interesada. O teu avó Xan aínda agachaba un tesouro á volta de tantos anos. E que era? Que non levou? Non o levarías ti? Amodiño, Xeria, espera verás. Os 3 estivamos de acordo no trato. Así que o meu avó Xan púxonos a primeira proba. Consistía en comer un acio de uvas sen que nos caese ningunha, montados nun cabalo bravo que traía a un dos nosos clientes ao muiño. Non podía caer nin a máis pequena bagulla no chan. O primeiro en tentalo foi o meu irmán Xan, que era o máis forte dos 3. Subiu co acio en riba do cabalo, asegurouse ben e principiou a comer as uvas. Así a todo, algunha solta caeu, porque o cabalo estaba nervioso por estar suxeito e montado por alguén a quen non coñecía. O segundo neto, o meu irmán Pedro, era un bo xinete, montou coas súas uvas e foinas comendo nunha man e levando as rendas coa outra. Case non perdeu ningunha, pero 2 ou 3 uvas sí que lle caíron. E ti que fixeches, María? Indagou Xeria. Como te amañaches? Primeiro collín o acio e tamén un cesto, e desgrañei as uvas todas dentro do cesto. Despois atei a asa do cesto a sela. Deixei o cabalo ao seu aire, logo de levalo a un prado con erva tenra, e fun collendo as uvas unha por unha, até que as rematei, e non me caeu ningunha. Gañara a primeira proba. Daquela, o avó Xan púxonos a segunda proba. Era esta. Tedes que lle vender algunha cousa deste muiño ao primeiro home que pase por aquí. Algo que precise e que volo pague o máis caro que poidades, pero que non volo devolva. Se o trae de volta, perderedes a vosa oportunidade. Entón, o meu irmán Xan vendeu o burro que tiñamos no muiño. Non me digas, María, e vendeu-no ben, vendeu-no moi caro, razoando yo ao paisano que era un animal moi bo para o traballo. Mais ao cabo dos días o home trouxo de regreso, dicindo que traballaba ben, pero que lle saía caro, porque comía moitísima palla. Ao escoitar aquilo, o meu irmán Pedro preguntoulle ao home se tiña ratos na casa. Cando este respondeu que sí, vendeulle o noso gato, que era moi cazador. Explicoulle que non tiña que lle dar de comer, porque se alimentaba dos ratos que collía. Pedro quedou moi contento, pensando que xa triunfara. Ao pouco, o home trouxe o gato de volta. Cazaba tanto e tan ben que non deixou o rato na parroquia, e deu en comerlles a merenda aos veciños. Así que eu decidín venderlle ao home algo que non comese, e deillo barato. Como facía segue cun fouciño, mercoume unha gadaña, e así apuraba máis a facer a seitura. E a terceira proba?
A terceira proba seria consistía en resolver 3 problemas. Velaquí o primeiro. Un home chegou a unha vila e decidiu cortar o cabelo. Nesta vila só había 2 salóns de peiteado e o precio era o mesmo. Pero os locais e tamén os donos eran moi diferentes. Un era moi limpo e o outro máis desastrado. O primeiro barbeiro, o do local aseado, levaba un corte de pelo moi bo, precioso. E o segundo, o do local cotroso, levaba un corte de pelo moi ruín, mal feito. Ti cal elixirías para arranxar o pelo e quedar satisfeita, Xelia? Eu escollo o segundo, o do pelo desaxeitado coa tenda sucia. E sabes por qué? Claro, porque ninguén corta o seu propio pelo. Acertache, amiguiña. O mesmo dixen eu. Xan e Pedro fallaron. O segundo problema era este, dixo o avó Xan. Nesta garrafa baleira metín unha moeda, púxenlle unha rolla de cortiza na boca e agora quero sacar a moeda sen sacar o tapón. Como teño que facer? Xan e Pedro dixeron que non sabían como, non se podía sacar a moeda sen sacar antes a rolla, pero eu dixen que si podía, como fixe? É doado, María, respondeu Xeria tras matinalo un pouco. A ver, empurras o tapón cara abaixo ata que caia dentro da botella, ou sea, metes a rolla dentro, non a sacas. Daquela darlle a volta a garrafa e faz caer a moeda pola boca. A moeda queda fora e a cortiza dentro. Mala rabia te coma Xeria, se ícherme lista demais. A ver se das coa terceira. Un home estaba arruinado, perdera todos os cartos e a facenda que tiña xogando as cartas e decidiu matarse. Subiu á torre do campanario da igrexa e sentou no beiril, en precario equilibrio mirando o baleiro. Daquela, no último instante, a súa muller, advertida, subiu tras del e entrou no campanario, pregándolle que non saltase. O home, medio arrepentido, decidiu baixar, mas daquela veu un refacho de vento e guindouno. Con todo, nin morreu nin se mancou. Como o explicas? Nin Pedro nin Xan souberon. Non me teñas por pailana, María. Esta adiviña é a máis tirada de todas. A explicación é que o home caeu para dentro do campanario e non para fora. Non me dirás que tes unhos irmáns tan parvos. María riu de gana. Non che son parvos, son che homes, que para o caso é o mesmo.